Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información. Hoxe, martes, día 17 do mes de xuño, marcado de novo polas altas temperaturas. Imos na radio e na televisión municipal de Cerceda, se o desexan tamén por internet, en rtvcerceda.com, co informativo de hoxe. Falaremosles das axudas á escolarización, que xa se convocaron e se poden solicitar. Tamén falaremos do campamento de verán, en este caso do campamento de verán que promove o Concello de Cerceda, así como do programa Vos Días Cole. Tamén lles falaremos da recollida de plástico agrícola que haberá de novo en Cerceda, así como de festas, a máis inmediata xa esta fin de semana en Queixas, pero tamén un festival de música DJ. Falaremos de comunicación das cachelas do San Xoán, que están a tempo, tamén do verán saudable, así como de un campamento digital, da exposición de legos que aínda se pode ver, da ITV de Maquinaria Agrícola, que estará na Silva, en este caso a finais do mes que ven, das axudas á natalidade, das serías de San Cosmade que se soarán hoxe pola tarde, os que nos siguen o informativo do mediodía, e tamén recordaremos como lle foi o programa Ecoboda, Voz de Galicia, que fixo un ano máis a súa festa en Cerceda a pasada semana. En canto tempo, as previsións para mañán sigue sendo de tempo seco, soleado e temperaturas elevadas. Como decíamos ao principio, falamos das axudas á escolarización porque o Concello de Cerceda convocou as axudas municipais para a escolarización de cara ao vindeiro curso escolar 2025-2026. Foron publicadas as bases das que se rexirá esta convocatoria, que poden acadarlas na páxina web do Concello, www.cerceda.org. Son axudas para escolarización, para o vindeiro curso escolar. Falamos de libros de texto e vestiario básico. O plazo de solicitude destas axudas xa está aberto e estará aberto ata o próximo 1 de xullo. Ata 1 de xullo, inclusive, estará aberto. Lembren que se subvencionan os gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar, inclúese neste apartado a adquisición de pendrives, sempre que sexa material solicitado polo centro educativo, pero tamén vestiario básico. Non é obxecto de financiamento o vestuario deportivo para as actividades extraescolares. Si queren ter máis información, poden contactar co Departamento de Servicios Sociais no teléfono 981 68 60 68 e a solicitude desta axuda teñen que facela a través do rexistro na planta baixa do Concello ou pola sede electrónica. Ímonos agora a falarlles da Escola Infantil Os Pillabáns porque estamos na quincena dende este pasado luns ata que remate este mes e o plazo para solicitar ou para formalizar a matrícula todos aqueles os que lle foi otorgada a plaza. Así que sepan que ata o día 30 de xuño deberán presentar a documentación no Rexistro Xeral do Concello polas mañáns de 9 a 2 provistos da confirmación da matrícula dun contrato asinado que deberán recoller previamente no Departamento de Servicios Sociais na terceira planta da Casa Consistorial e o certificado médico do menor indicando que ten todas as vacinas actualizadas así como o DNI daquelas persoas que queiren autorizar para que poida recoller os menores na escola. Lembrar que durante estes 15 días ata o 30 de xuño teñen que confirmar a matrícula, realizar a matrícula. Se non o fan, neste período perderán o dereito á praza. E tamén lle recordamos que o Concello de Cerceda organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda, para nenos escolarizados ata 14 anos. Se ofertan varias quendas, do 23 de xuño ao 4 de xullo, do 7 de xullo ao 18 de xullo, do 21 de xullo ao 4 de agosto e do 5 de agosto ao 19 de agosto. O horario é de luns a venres de 9 da mañán a 2, aínda que existe un horario ampliado de 8
da mañán a 3 da tarde. O precio por quenda de 50 euros ou de 70, dependendo se se quere horario ampliado. Os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Realizarán actividades varias, xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, cociña, terán merenda a media mañán, etc. En Cerceda se van a celebrar no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, e na Silva será no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro. O prazo para inscribirse para a primeira quenda xa rematou e agora queda prazo aberto para as seguintes quendas. Tamén xa se pode inscribir de cara ao curso escolar, xa se poden inscribir no programa Bos Días Cole, que é un programa de conciliación da vida familiar e laboral para que nenos e nenas poidan ir antes do horario lectivo ao centro atendido por monitores, incluso almorzar. Se trata do programa Bos Días Coles para o próximo curso escolar 2025-2026, tanto no Colexio de Cerceda como no Colexio da Silva. No Colexio Cruce será de 7:30 da mañán ata as 9:30 e no Celso Emilio Ferreiro da Silva será de 7:30 a 9 menos cuarto, con servicio de monitores e de almorzo, se é preciso. O prazo remata o próximo día 11 de xullo. Poden facer a inscripción, poden facer a reserva pola sede electrónica do Concello ou no rexistro do Concello. Se teñen algunha dúbida poden chamar ao 981 68 60 68. O próximo día 14 do mes que ven, o luns 14 do mes que ven, se fará unha nova recollida de plástico agrícola por parte do Concello de Cerceda nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras que temos no Concello. Todos aqueles que precisen deste servicio, o Concello pon a su dispor esta posibilidade de xeito gratuito. O procedimento para solicitar a recollida é a de chamar o teléfono de Medio Ambiente 881046776 ou achegarse á terceira planta do Concello e solicitar o servicio indicando a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. O plástico, lembren, debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga que ten grúa e tamén debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Falamos agora de festas e actividades xa para esta vindeira fin de semana que temos en Cerceda. O máis inmediato será xa este venres, día 20 de xuño. Este venres 20 de xuño, Aqualán Festival. Se trata de un festival de música disco que terá lugar no Parque Acuático, mellor dito, terá lugar no Xardín Botánico. Aqualán Festival en Cerceda. Este venres 20 de xuño, donde no Xardín Botánico, na zona verde do Acevedo, haberá un festival de música electrónica, na que reunirán a destacados DJs do panorama musical, como é Alabama Ice, Grob Amigos, Dream Dancers, Roquino, Permu, Telmo Brea, e tamén estará Unai. A entrada é gratuita. Eso será este venres, Festival de Música Electrónica no Xardín Botánico, ao lado do Parque Acuático, con entrada gratuita. Aqualán Festival de Cerceda. E logo, o sábado, este sábado que ven, hai festas en Queixas. Sábado 21 de xuño, festas en Queixas na honra á Virxe do Carmen. Haberá misa solemne a 1, e logo na sesión Vermú estará o grupo H, e xa pola noite tamén haberá verbena, co grupo H e o dúo Dilema. Todo elo nas festas de Queixas, nas festas na honra á Virxe do Carmen, este próximo sábado 21 de xullo, tanto sesión Vermú como verbena e misa solene previamente a 1. Pero non quedan aí, hai máis actividades nas diferentes parroquias do Cerceda. A Comisión de Festas de Meirama volve a organizar a Festa da Tortilla, que vai a ser o día 5 de xullo, sábado 5 do próximo mes de xullo, segunda Festa da Tortilla, organizada pola Comisión de Festas de Meirama e que será pola tarde. A partir das 2, sesión Vermú co dúo Ciclón. Logo ás 5, xogos infantís, populares, hinchables de agua ou espuma. E a partir das 8, concurso de degustación con premios ás 3 mellores tortillas. En este caso, despois rematarase con verbena a partir das 10 da noite co dúo Ciclón.
Cambiamos de tema, pero seguimos a falarlles de festas, aínda que en este caso é tradicional. Falamos das festas do San Xoán, as cachelas do San Xoán, que para poder realizar a fogueira hai que comunicala previamente. A comunicación para o San Xoán poden facela ata o próximo día 20 deste mes de xuño no Concello de Cerceda. Poden facelo a través do correo electrónico medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76. Aí deben de decir unha persoa responsable e o lugar onde se vai a facer esa fogueira. O prazo remata o 20 de xuño ás 12 do mediodía. No Concello únicamente se recollen solicitudes para a noite do San Xoán, do 23 ao 24. Fora desa data xa terían que pedir permisos de queima chamando o 012 sempre cando se estén otorgando. E dende a semana pasada se está levando a cabo a actividade de verán saudable para maiores de 18 anos, para adultos, no recinto verde do Acevedo. Son os martes e os xoves de 8 da tarde a 9 da tarde no recinto verde do Acevedo. Falamos do Xardín Botánico, do Parque Acuático ou falamos tamén do paseo fluvial. Realízanse actividades como zumba, aquallín, ximnasia de mantemento, andainas ou xogos tradicionais. Decirlle que se alguén quere participar, aínda pode sumarse. Pode anotarse se queren no rexistro do Concello na planta baixa ou pola sede electrónica. O precio é de 13 euros o mes entre 18 e 65 anos e maiores de 65 anos 9 euros o mes. O Aula de Informática, o Aula CEMIT de Cerceda, organiza unha nova edición do campamento digital para nenos e nenas de 9 a 13 anos. Neste caso contan con dúas edicións, unha para nenos e nenas de 9 a 11 anos e outra para 12 a 13 anos. É gratuito, pero as plazas son limitadas. Se trata dunha actividade de balde para fomentar a adquisición de competencias digitais de xeito útil, creativo, seguro e responsable. As inscripcións poden facelas por teléfono no 881 02 51 31 ou por WhatsApp no 644 52 99 90. Sigue estando exposto ao público a exposición Expolego, xogar, xogar e volta a xogar. Se trata dunha exposición realizada con pezas de Lego e que vai a estar ata o día 20 deste mes de xuño na sala de exposición Xosé Neira Vilas, ao lado da Biblioteca Municipal. Pode verse de luns a venres de 3 da tarde a 8. Lembren que está na Biblioteca Municipal de Cerceda, na sala de exposición Xosé Neira Vilas, no campo da Feira de Cerceda. A ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar no mes que ven en Cerceda, en concreto na Silva, do 24 ao 31 do vindeiro mes de xullo no campo da Feira da Silva. Se pode pasar a ITV de Maquinaria Agrícola. Estarán pola mañán de 9 a 1:30 e polas tardes de 3 e cuarto a 6 e os días 24 e 31 só estarán pola mañán. Para pedir cita previa poden chamar ao teléfono 981 92 80 80 ou na página web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Sigue aberto tamén o plazo e vai a estar aberto ata o mes de outubro, finais de outubro, as axudas á natalidade que o Concello otorga a calquera neno nacido ou por acollemento ou por adopción no último ano en Cerceda. Son un pago único de 300 euros de axuda que dá o Concello de Cerceda. Para elo ten que ser neno nacido ou por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Teñen de prazo ata o 30 de novembro para solicitala. Poden solicitala na planta baixa do Concello, no rexistro ou pola sede electrónica. É unha axuda compatible con calquera outra axuda de calquera outra administración. Aqueles que nos sigan o informativo do mediodía e que lles poda interesar, hoxe, día 17 de xuño, ao longo desta tarde, aproximadamente sobre as 5, se vai a realizar unha proba das sereas na presa de San Cosmade. No caso de que se produxise un incidente grave, actuaría como elemento de aviso á poboación, para que a poboación escoite a serea e sepa que hoxe é
unha falsa alarma, en este caso será un simulacro, pero que a xente sepa que existe esa alarma para cando existe algún problema grave, como pode ser a rotura da presa. Hoxe vais a probar esa serea sobre as 5 da tarde no embalse na presa de San Cosmade. Agora falamosles do programa de La Voz de Galicia, Ecovoz, que clausurou a súa 26ª edición un ano máis en Cerceda. En este caso non pudo ser no Parque Acuático por mor da chuvia, pero foi no Centro Cívico. O Centro Cívico foi esteario escollido para a clausura. E como decimos, van 26 edicións de un programa de Ecovoz que cada ano coordina o programa, a emisora Radio Voz, co patrocinio de Sogama. Acudiron a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, o director da Voz de Galicia, Xosé Luis Vilela, e tamén o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, acompañado do presidente de Sogama, Javier Domínguez Lino. En canto aos premios, os triunfadores do Ecopreguntoiro foron os integrantes do equipo pertencente ao Colexio Santa Cristina de Vigo, que venceron na final os alumnos de Manuela Rial Mouzo de C. Nos estivemos ali, escoitámoslles e miramos unha reportaxe. Eu só quero darvos as gracias por todo o traballo que facedes no curso, pola vosa participación en Ecovoz. A vosa contribución é unha das cousas máis bonitas que temos todos os días no xornal, no periódico. Quero darlle tamén as grazas aos que nos acompañan e que fan posible todo isto, ao alcalde de Cerceda, ao presidente de Sogama e á conselleira de Medio Ambiente. Estamos moi ben acompañados hoxe. Así que o único que vos quero agora pedir é que me axudedes nun conxuro para conseguir que saia o sol pronto. Eu creo que podemos berrar todos o que vos vou dicir eu. Alcalde de Cerceda, trae o sol e a chuvia leva. Grazas. Eu estou de acordo coa petición que fixo o señor Vilela, pero eu creo que iso que é competencia da Consellería de Medio Ambiente. Lóxicamente, dentro do Concello non podemos manexar a meteoroloxía, pero tamén era competencia no seu día darlle solución a un problema como eran os vertedoiros incontrolados que había en Galicia, que eran centos deles. E hoxe en día temos aquí centralizada a planta de Sogama, que foi sin duda algo moi positivo para toda Galicia e que contribuiu en favor do medio ambiente. O medio ambiente que é algo inclusivo, é algo que nos afecta a todos. O medio ambiente está no aire que respiramos. Cantos minutos pensades vos que seríades capaces de aguantar sin respirar? En calquera caso, moi pouco tempo. É unha cuestión de minutos, de aí a importancia do aire que respiramos. O mesmo acontece coa auga que bebemos. O ser humano tamén debe beber. Se pasa un tempo sin beber, axiña ten problemas de saúde graves que poden levar a consecuencias fatais, incluso á morte. A auga que bebemos é moi importante que estea en boa situación. En consecuencia tamén, cando comemos pescado, é importante que os mares e os océanos estean limpos pola nosa propia saúde. O mesmo pasa coa carne, coas froitas, coas verduras, coas legumbres. De aí a importancia do medio ambiente que nos afecta a todos e a todas. E hoxe, no que a min respecta, gustaríame que marchedes con dúas ideas. Por un lado, a importancia de reutilizar, de que os recursos se aproveiten, de non explotar o planeta en exceso, e tamén a importancia de coidarnos uns aos outros. Porque, ao fin e ao cabo, nós tamén formamos parte do medio ambiente. As persoas formamos parte do medio ambiente. Por iso, entre compañeiros e compañeiras, temos que coidarnos, ao igual que tamén houve esa colaboración no seu día da Xunta cos distintos concellos de Galicia. Esa colaboración interadministrativa, esa colaboración que permitiu dar unha solución que é moi importante e na que tamén, dende Cerceda, na medida das nosas posibilidades, sempre apostamos con moita forza. Agardo que disfrutedes moito da experiencia no parque acuático, porque ademais eu sei que a vos o tempo non vos importa, sí ou non? Alguén vai renunciar hoxe a disfrutar das instalacións do Aquapar de Cerceda por como está a meteoroloxía? Será mellor quedar aquí? Polo tanto, disfrutade moito
Dádelle a importancia ao medio ambiente que vos acabamos de comentar e que vos seguirán comentando sin duda porque é unha parte fundamental. Así que moito ánimo, seguid aprendendo e disfrutade moito do verán. Gracias. Oxe non gañades vos, oxe gaña Galicia. Eso quere dicir que participastes, traballastes arreo, houbo moito profesorado, moita dirección implicada, tedes os mellores profesores do mundo, por eso se apuntan a un maratón e ao final aquí estamos en Cerceda. Hoxe día para felicitar, pero tamén para agradecer. Isto non sería posible se hai 26 anos un grupo, Voz de Galicia, non decidira involucrarse de cheo en algo fundamental, que é o medio ambiente, que é a nosa saúde. Pasaron 26 anos e seguro que algún dos vosos pais xa participaron en este programa. Por lo tanto, parabéns e moitísimas gracias ao grupo A Voz de Galicia. Pero tampouco sería posible sin que os vosos profesores dixeran hai unha materia que temos que esforzarnos en que cada un dos que pasades polas aulas collades consciencia de que o futuro está nas vosas mans. Decía o alcalde, ao final xeramos residuos, hai que tratar eses residuos, ten que haber unha planta, aquí témola centralizada, debemos de facer as cousas ben e a partir de aí ser cuidadosos. E o que vos pido é que sexades moi cuidadosos. A partir de agora é obrigación que en todos os concellos teñamos un contenedor onde depositemos o téxtil e se abrides os vosos armarios tedes unha morea de camisetas, chaquetas, unhas pasan de moda, unha de dúas, ou as cededes algunha organización ou as intercambiades ou senón que saibades que ten que ir para un contenedor que despois vai ser tratado nunha nova planta que vai haber tamén aquí en Cerceda, que é a primeira a nivel nacional, unha planta de tratamento de textil, porque son toneladas e toneladas as que moitas veces non lles estamos dando o tratamento necesario e a partir de xa nos queremos que esa roupa sexa reutilizada e senón ter novos fíos para confeccionar de novo roupa. Por lo tanto, estamos nun momento fantástico, toca recoñecer ese esforzo, pero sobre todo toca dicirvos que ven o verán. E eu proclamo-vos como máxima responsable do medio ambiente e embaixadores do medio ambiente. Si ides á praia e vedes que alguén tira unha colilla, a chamar a atención. Se ides á praia a un área fluvial e vedes que alguén deixa tirado un plástico, chamádelle atención. Facedeo, ademais, no meu nome e a partir de aí tedes que dicirlle algo que sabedes vos. Un plástico que vai a unha praia, cantos anos tarda en degradarse? Ata 400 anos tarda en degradarse e, sin embargo, eso 2 segundos tiralo ou recollelo. Así que coidádevos a vos mesmos, coidade o medio ambiente e coidade a Galicia. Parabéns! Xa rematamos co tempo, pois seguimos con poucos cambios na situación meteorolóxica, de novo con altas presións no norte da Península Ibérica e presencia de aire cálido en superficie. Mañán teremos de novo ceus pouco anubrados ou totalmente despexados. A decirlle que as temperaturas mínimas non terán cambios significativos, seguirán sendo altas, mentras que as máximas sufrirán un lixeiro descenso, aínda así, seguirán sendo temperaturas altas. Os ventos soprarán moi frouxos ou variables agás no litoral da Coruña, onde podemos ter intervalos de nordés moderado. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.